A Corporación Municipal debaterá mañá a proposta da Alcaldía na que figuran as obras a acometer con cargo ao Plan Provincial de Obras e Servizos para este ano 2024. En total serán 4 proxectos os que se financiarán coa achega da Deputación. O saneamento e o abastecemento de auga do núcleo de Villanustre na parroquia de Asados, un treito da rede de abastecemento entre Corques e Outeiro en Taragoña e 2 fases da mellora do alumeado no paseo marítimo. O paseo marítimo nestes últimos tempos ven adoecendo de un problema fundamental, que é a falta de iluminación, particularmente o que se nota de maneira particular nestes meses de inverno. O paseo é moi usado por todos os veciños cando hai días de bo tempo, pero o problema é que, sobre todo neste tempo, no tempo do inverno, incluso nos meses de outono e primavera, ao ser os días máis pequenos, o tempo de uso é menor porque temos un problema coa iluminación, e incluso dende o punto de vista da seguridade, non? Entón, vamos facer un esforzo nesta ocasión, neste pós, para mellorar a iluminación no paseo marítimo, cambiar as luminarias por outras máis adecuadas, por outras renovadas, e poder renovar con esa achega do pós e con outra que está pendente de execución, renovar toda a rede de luminarias no paseo marítimo e recuperar un pouco a situación normal de iluminación. Tamén se destinará parte do pós deste ano, aproximadamente uns 84.000 euros a gasto corrente. Reservamos unha pequena partida de entre 80 e 90.000 euros, 84 para ser concreto, para gasto corrente. Fundamentalmente o que faremos con eses fondos será acometer mantemento de viais municipais, é dicir, desbroses, limpeza de cunetas, etcétera. Non será fundamentalmente para o que vayan destinados eses fondos. Dende o equipo de goberno confían en poder sacar adiante este punto, unha vez que a proposta foi valorada e dialogada co resto de grupos que conforman a Corporación Municipal.